Unha chamada dun particular ao cuartel da Garda Civil de Boiro ante o que podería parecer unha emerxencia médica dunha condutora no Parque Empresarial de Espiñeira foi o que desencadeou a detención desta veciña de Ribeira, acusada agora dun presunto delito contra a saúde pública na súa modalidade de tráfico de drogas. Tras comprobar que a muller se atopaba en perfecto estado, os axentes descubriron no interior do seu vehículo importantes cantidades e variedades de sustancias estupefacientes que xa estaban dispostas para a súa distribución e venda. Algunha delas atopábase no interior dunha caixa forte. Incautáronlle 122 doses de heroína, 69 de cocaína, 18 de éxtase, 12 gramos de haxís e 3 gramos de marihuana, ademais de diñeiro e outros utensilios como básculas e elementos relacionados co tráfico de drogas. A prendida xa pasou a disposición xudicial no xulgado de primeira instancia e instrución número 1 de Ribeira.